A Pincheira da Fervenza. Está situada na aldea de Fervenza, no concello de Barco de Valdeorras. O lugar chamase así pola fervenza. Debaixo da aldea, na zona da Reguixada, atópase un arroio no que está esta caída de auga de máis de 25 metros. O arroio baixa por un terreno moi escarpado, cheo de lousa, musgo e fento. Ola, estamos a 3 kilómetros do barco para ver e ensinar a Pincheira da Fervenza, que ir por aí arriba. Estamos na aldea da Fervenza, por aí está a capela, por donde temos que ir é por aí. Mateo, creo que estamos chegando. Menos mal, porque hai moita lama neste camiño. Outros de castiñeiros. Hay una cantaña. Na, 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 na. Qué bonito.